Pero, bueno, agora creo que chegou un momento que estamos agardando moitos, escoitar as palabras da persoa que, en parte, é responsable de que hoxe nos xuntáramos todos aquí. É unha persoa que traballa moito para descubrirnos historias que están agochadas pola liña, o autor deste libro, así que preparado vos o aplauso máis caluroso para escoitar as palabras de Edelmiro Martínez Redero. Bueno, xa queda pouco que decir, pero a mí gustaría contarvos un pouco a historia de como naceu a idea do libro. Fai uns 12 ou 13 anos, cando estaba a recopilar información sobre a historia de Xinzo, da liña, conseguiu revisar parte da documentación deixada por Antonio Nieto no Concello de Xinzo, onde atopei os documentos da fundación do Antela e as primeiras crónicas dos partidos. Afortunadamente conseguí facer casi furtivamente algunhas fotos do reglamento e das revistas para se algún día se podía facer algo. Posteriormente, o ano 2016, no libro Historia de Xinzo de Liña na Memoria, publiquei unha pequena historia do fútbol en Xinzo, máis que nada para dar a coñecer. Publiquei fotografías do reglamento do Antela para demostrar que o Antela xa se había fundado en 1919. A miña sorpresa foi que non pasou desapercibido o tema porque ninguén relacionado co fútbol me fixo ningún comentario sobre o asunto. Estaba acercándose o centenario e no ano 2018 un veterano do Antela pediu-me esa documentación e comuniquei que eu que non a tiña, que estaba depositada no Concello e que tiña que falar co concelleiro de Cultura ou con Alfonso, o encargado da Casa de Cultura. E crin que naquele momento, se pedían ese material é porque estaban tratando de facer algo no ano 2019, que era cando se producía o centenario. A miña sorpresa foi que vin que non se facía nada. E na primavera deste ano, un directivo do Antela puxose en contacto comigo para recabar información sobre este feito. Se era verdade, que documentación había tal. Informeino e ofrecínme por si querían facer algo, que estaba disposto a colaborar. Non volveu contactar comigo e pasaba o tempo, estamos no mes de agosto, o Antela celebra un torneo triangular de fútbol, estamos casi a finales de agosto, entonces dixen, temos que facer algo. Púxome en contacto co presidente e con un directivo, Dani Jardón, e plantexei esa posibilidade de facer algo para conmemorar algo que para min era un fito histórico, como é o completar 100 anos de historia. Hai que darse conta que, por exemplo, me parece que na primeira división só hai 10 ou 12 equipos que teñen 100 anos de historia. Que pasa que o tempo botábase encima porque se queríase que se presentara dentro deste ano e ao mesmo tempo se podía ser antes do Nadal. Como o tempo era moi corto, digamos que a 1 de setembro empecé a traballar casi contra reloxe e con bastante estrés porque había moita documentación que buscar, porque da partida que comenzábamos eran 23 páxinas nada máis. Pedimos a moitos xogadores e adestradores que nos facilitaran recortes de prensa e tal, e a finales de outubro estaba o libro na imprenta. Foi un traballo estresante, a verdade, nunca anduve tan estresado, tuve 2 meses que o pasei moi mal. Xuntamos o que pudemos e fixemos o libro. Que vai haber seguramente alguna xente que se vai enfadar porque non sale no libro, a pesar de que o mellor formou parte da historia do Antela, pero se alguén non sale ou non hai falta algún dato, ten que entender que non hai ningunha documentación máis que tiñan algúns xogadores e adestradores.
Ao mesmo tempo fixen algunha investigación na hemeroteca da región, na Diputación Provincial, para ampliar un pouco o tema. A verdade é que en Xinzo estamos moi acostumbrados a facer as cousas prácticamente sin tempo, porque acórdome que cando estaba revisando os libros de actas do Concello de Xinzo, cando viñan as festas de Corpus Christi, pois resulta que se reunían no Concello 3 días antes e acordaban facer as festas. E fíxome moita gracia unha ou dúas veces que as festas de Corpus Christi, que se deben celebrar a finales de xunio, se celebraron no mes de agosto. E así ao largo da historia o mesmo pasaba que a de San Roque, non que se celebraba o 15 ou o 16, celebrábase sempre a finales de agosto ou primeros de setembro. E iso que daquelas non eran os programas tan complicados, que prácticamente o único que facían é contratar unha banda de música e unhos gaiteiros. Ben, hai un aspecto moi complicado que é a adaptación das fotos, sobre todo das fotos antiguas. É moi difícil, salvo algunhas que teñan a fecha, a data anotada por detrás. Usamos unha horquilla de anos, de 1940 a 1950, pode ser do 44 ou do 49. Quer decir que nadie se faga, non son temporadas. Tamén outra cousa que me resultou curiosa é que fotos do ano 90 ou 2000 estaban varios xogadores, se lle preguntabas a 3, cada un daba unha data distinta da temporada. O sea que é un tema complicado. Con este traballo eu o que pretendo fundamentalmente é demostrar que o Antela ten 100 anos de historia. É dicir, que é un equipo que naceu seguramente antes, pero os primeiros estatutos fixeronse en 1919, que é dos que temos documentación, e ao longo de todos estes anos sempre se chamou Antela Club de Fútbol. No ano 1971 federouse para poder participar nas competicións oficiais, pero a fundación ven desde o ano 1919 e sempre existiu Antela como tal. Houve outros equipos con distintos nombres, como o Quincoces, o Triunfo, pero eran equipos juveniles. Non quero dicir que Gallarí, Berín ou Carballiño tiñan equipos naquela época, pero a cuestión é que ali foron cambiando de nombre, entón non hai a continuidade do club, como neste caso ten o Antela. No libro ten dúas fotos. A la portada é da temporada 1977-78, e esta foto é do partido que se ganou o Berín por un gol a 0, gol que meteu o Desiderio, que deu a opción a xogar a promoción a regional preferente. Ganouse a primeira eliminatoria co Endesa, pero perdeuse co Choco de Redondela. A pesar de todo, como aquel ano creouse a primeira regional, o equipo ascendeu. E na contraportada, na solapa, outro momento para min histórico destes anos de Antela, que foi o ascenso a regional preferente no ano 1984. Dentro do que cabe naqueles momentos había unha afición moi grande polo club, había moito apoio institucional e penso que foi unha época gloriosa para o Antela deses anos. Eu quero facer un eloxio aos directivos, xogadores, seareiros, voluntarios que durante todos estes anos traballaron desinteresadamente pola sociedade e que gracias a eles podemos decir que temos un equipo centenario. A dedicatoria do libro vai a eles, se me permitide vou non ler. A todos os directivos, xogadores, adestradores, masajistas, seareiros e aos moitos colaboradores que co seu traballo, dedicación e amor ao club conseguiron manter viva a entidade ao longo destes 100 anos. Pouco máis teño que decir.
Moitas gracias a todos os que dado en xeito me facilitastes recortes de prensa, fotos do club para poder facer o libro. Gracias tamén por a súa colaboración económica a Xestoría Xiama, Óptica Prieto, Vivanco e o CDR Viso. Gracias tamén ao deputado autonómico Carlos, que fixo xestión na Xunta para que nos axudaran a financiación do libro. E gracias tamén a todos os presentes por estar aquí nesta presentación e que mercaron o libro, que todos os ingresos van á caixa do Antela Club de Fútbol, que penso que vai ser a mellor entrada da temporada. Fermosas. E agora, para poñerlle o broche de ouro a este evento, non temos xamón, pero temos algo mellor, que é música da nosa terra. Así que voulle pedir a xente da habitación Vodú, cando queirades, podedes ocupar o escenario. Xa pode dicir a Galloso que non debe, Nunca fomos ao lugar. Como banda da Limia, si podemos aproveitar a influencia dunha Limia na TVG, pois mira tú. Aproveito para falar, eu xa falei de vos, que conste. Xa a mensaxe xa está lanzada, así que agardo que para este 2020 veñades. Vamos a la conferencia.